O programa deste foro contou coa participación de 22 relatores que participaron maioritariamente de xeito presencial a gas 3 que o fixeron online. Entre estes relatores atopanse dous dos máis destacados creativos publicitarios na actualidade, que participaron grazas á colaboración de Creatividade Galega, a Asociación de Axencias de Publicidade de Galicia e do seu presidente, Julián Abad, membro do Comité Organizador do Foro. O primeiro deles foi o argentino Fernando Vega Olmos, fundador da xencia Anita Amp, Con 25 anos foi director creativo executivo de Goland, a xencia publicitaria máis importante da Argentina e creador da xencia española Lola. Foi ademais presidente do xurado do Festival Internacional de Cine de Canes e xurado en catro ocasións. Fernando Vega foi entrevistado por Xisto Saavedra, socio fundador de Guais e secretario tesoureiro de Creatividade Galega. A conferencia de clausura deste foro foi impartida polo publicista catalán Oriol Villare, que el mesmo titulou O mellor momento é agora. Da súa cabeza saíron eslogans publicitarios que forman parte xa do imaginario colectivo español e que asociamos as marcas para as que foron creados, como como en casa en ningún sitio, mediterráneamente, doble ou nada, mucho gusto ou la vida es chula. Oriol Villar foi entrevistado por Julián Abad, director creativo executivo de Guais e presidente de Creatividade Galega. As fake news e os bulos difundidos a través das redes sociais, temas de plena actualidade, foron abordados en dúas mesas diferentes. A primeira delas, a conferencia dun dos maiores expertos en España na análise da denominada posverdade Xurxo Torres, CEO da consultora de Torres e Carrera, que falou sobre o relato da mentira e o algoritmo. Estivo presentado pola directora de comunicación Amalia Baltar. Como é habitual, neste foro organizouse unha mesa redonda sobre marketing digital na que participaron axencias punteiras neste sector.